O dano cerebral adquirido é unha lesión repentina no noso cerebro e caracterízase por unha aparición brusca en persoas que naceron sen ningún dano e polo variado conxunto de secuelas que presenta dependendo da área do cerebro lesionada e da gravidade do dano. Estas secuelas provocan anomalías na percepción, alteracións físicas, cognitivas e emocionais. Evitar novos casos de dano cerebral adquirido radicará na atención, prevención e coidado dos factores de risco e causas que o orixinan. A principal causa de dano cerebral é o ictus, que se produce cando hai unha interrupción máis ou menos brusca do fluxo sanguíneo nunha zona do cerebro, seguido dos traumatismos craneoencefálicos por accidentes de tráfico, laborais ou caídas, e tamén por enfermidades como anoxias, tumores cerebrais ou infeccións. Dependendo da causa que pode dar orixe ao dano cerebral, debemos prestar atención a uns factores de risco determinados e medidas de prevención que deberemos levar sempre a cabo. Pois o ictus, como decíamos, é a principal causa de dano cerebral, dando a orixe ao 78% dos casos. A prevención é posible e calcúlase que en torno a un 80% dos ictus que se producen poderíanse previr, se atendemos os seus factores de risco e seguindo algunhas pautas que tamén mellorarán a nosa calidade de vida. Podemos distinguir entre factores nos que é posible intervir e outros nos que non é posible. Os factores de risco non modificables son a idade, por exemplo, porque o risco é maior a partir dos 60 anos, o sexo, aínda que se producen máis ictus en homes que en mulleres, a taxa de mortalidade é maior entre a poboación femenina, e, por último, os antecedentes familiares, xa que o risco de ictus preséntase en maior grado ao ter casos na familia. En cambio, si deberemos intervir nos principais factores de risco, e por iso é necesario controlar a hipertensión, pois existe unha relación totalmente directa entre a hipertensión arterial e o risco de sufrir un ictus. Estímase que o 67% dos pacientes que sufriron un ictus tiña elevadas as cifras de presión arterial, o colesterol alto, xa que constitúe outro dos principais factores de risco de ictus, e debemos manter os niveis de colesterol baixo e deberemos realizar controis periódicos e consultar co médico ou médica no caso de que os nosos niveis sexan moi altos, para saber que facer para lograr reducilos. Por outro lado, o tabaquismo, este factor incrementa o risco de ictus de 2 a 4 veces, porque fumar é malo, sin condicións. Deixando o tabaco, mellora a nosa capacidade pulmonar, mellora a nosa circulación e diminúen os riscos de enfermidades tanto cardiovasculares, respiratorias, como todo tipo de cancro. A diabetes incrementa entre 1,8 e 6 veces o risco de ictus. As persoas diabéticas presentan un alto risco de padecer arteriosclerose, que é unha afección caracterizada pola acumulación de placas graxas e outras sustancias nas arterias, que pouco a pouco van estreitándose ata quedar totalmente obstruídas. E máis se presentan outros factores como hipertensión, colesterol e obesidade. O control de estrés, tamén importante, pois a exposición regular ao estrés pode ser moi negativa para o noso cerebro. Afecta o noso estado de ánimo, a nosa presión arterial, o sistema inmunolóxico, a resistencia a enfermedades cerebrais, a capacidades intelectuais, o noso benestar emocional. Tamén é moi importante o control do sono e establecer rutinas saudables, tanto en horas como en duración, prestando atención á aparición de posibles trastornos do sono que intervirán de forma negativa na ocorrencia do ictus. O consumo de alcohol, tanto regular como de forma puntual, produce un aumento de presión sanguínea e se ademais se presentan outros factores de risco, aumenta exponencialmente a posibilidade de padecer un ictus. O consumo de todo tipo de drogas, especificamente a cocaína, aumenta exponencialmente ata 6 veces, segundo algúns estudios, o risco de sufrir un ictus de tipo isquémico. O risco é especialmente alto tras as primeiras 24 horas despois de ter consumido a sustancia. E tamén é necesario controlar o noso peso, porque a obesidade incrementa o risco de sufrir un ictus.
Polo tanto, como resumo, para interferir cos factores de risco relacionados, é moi importante que levemos unha dieta saudable e variada, con baixo contido en grasas, sal, practicar deporte de forma regular, evitando o sedentarismo, levar un control do noso peso, vixiando a tensión arterial e niveis de colesterol. Bueno, pois algúns estudos reflexan un componente xenético do ictus. Persoas con antecedentes de orixe materno ou paterno, fundamentalmente en idades temperás, presentan un risco algo máis elevado. Así mesmo, os estudios realizados ata o momento mostranse máis concluíntes en que a componente hereditaria se manifesta nos factores favorecedores da orixe do ictus, como pode ser a hipertensión arterial, a diabetes ou as grasas en sangue. A diabetes pode aumentar o risco de sufrir un ictus entre 2 e 4 veces. É moi importante manter un control do peso adecuado e saudable. Ter controlados factores de risco engadido, como a hipertensión arterial, como falábamos, e os niveis de colesterol. Como é lóxico, debemos manter controlado o nivel de azúcar en sangue e debemos manter unha alimentación pautada por un profesional, se é preciso, sempre rica en alimentos saudables. Ademais, debemos facer exercicio regular, revisar os nosos niveis de azúcar en sangre con frecuencia, da forma indicada polo noso profesional de referencia, levando un rexistro para así adiviñar cales puideron ser os alimentos ou as actividades que nos alteraron os niveis. Tomar a medicación receitada según indique o noso profesional ou o médico de referencia tamén é moi importante. É moi importante e imprescindible levar un rexistro habitual da nosa tensión arterial para controlar se somos hipertensos. Son necesarias algunhas recomendacións para unha toma correcta da tensión arterial. A norma fundamental é seguir sempre as indicacións dadas polo noso profesional sanitario, tanto da medicina como da enfermería, o que sexa de referencia. Facer a medición e rexistro sempre á mesma hora, e tomala tras 5 minutos de repouso, de relax absoluto. Debemos facelo con tranquilidade, sen presa, non haber tomado sustancias ou alimentos excitantes como pode ser café, nin ter fumado durante a media hora anterior á medición. A posición do noso corpo debe ser sentada, non estirada, cas costas ben apoiadas no respaldo da cadeira e cas pernas que deben estar tocando o chan, sen cruzarse, e a man relaxada, sen apretar. Tomarémola no brazo que sexa de referencia, o dominante, que descansará máis ou menos ao nivel do corazón. Ca man relaxada, o noso brazo de referencia ou dominante é aquel no que a tensión arterial é máis alta. Bueno, pois o mango debe estar en contacto ca nosa pel, polo que o paciente terá que apartar a roupa que leve se é preciso. Unha vez situada a persoa, colocarase o mango que se adaptará ao diámetro do brazo. A explicación da colocación reflíctese, por norma xeral, nun gráfico que acompaña o dispositivo. Unha vez axustado o mango, hai que premer o botón para conectar o monitor de presión arterial. É importante que, mentras o mango este inflado, o paciente non fale, xa que isto afectaría os valores marcados. Se se controlan os factores de risco como a hipertensión, o tabaco, o alcohol, outras drogas, as grasas inseridas e se realiza actividade física con regularidade, podes evitar ata un 80% dos casos de ictus. Polo tanto, as principais accións a levar a cabo están relacionadas directamente ca atención aos factores modificables. Levar unha dieta saudable, facer exercicio físico con regularidade, controlar o noso peso, deixar de fumar, vixiar a tensión arterial, revisar os niveis de colesterol, examinar os niveis de azúcar en sangue, reducir o consumo de alcohol e de outro tipo de drogas, e reducir os niveis de estrés e control do sono. O sedentarismo é un dos principais aliados do ictus. É moi importante realizar exercicio de forma regular e de forma moderada. Por exemplo, camiñando 1 hora ao día, favoreceremos a circulación e diminuindo a presión arterial e axudaremos o control do noso peso.
O estrés psicofísico, xunto ca ansiedade e a depresión, poden ser desencadeantes e aumentar o risco de ter un ictus ou un accidente cerebrovascular. Ademais, o risco é maior se aparecen factores de risco asociados como trastornos do sono ou hipertensión. Algúns hábitos dietéticos están relacionados directamente co risco de ictus, como o consumo excesivo de sal, que aumenta a presión arterial, ou os alimentos procesados con alto contido de grasas saturadas e grasas trans, as máis nocivas para a nosa saúde, que favorecen a aparición de colesterol, triglicéridos e outros depósitos lípidos en sangue. As dietas ricas en vexetais e froita son altamente beneficiosas xa que reducen a presión arterial, melloran a función microvascular, teñen efecto sobre o índice de masa corporal e son antioxidantes. O consumo de drogas, como a cocaína, multiplica por 6 o risco de sufrir un ictus. Provoca un rápido aumento da presión arterial e tamén pode causar problemas cardíacos que poden derivar nun ictus, como decíamos. Nesta mesma liña está o alcohol, que de forma directa produce hipertensión e está asociado a outros factores de risco como diabetes ou sobrepeso. Isto aumenta notablemente o risco de padecer un ictus. Tamén o consumo de drogas ou alcohol poden ser causa de dano cerebral por traumatismo craneoencefálico. Ambas sustancias aumentan exponencialmente o risco de accidente de tráfico ou caída, porque se producen alteracións cognitivas baixo os seus efectos, sendo un risco persoal e para o resto da cidadanía. Por outra banda, as persoas fumadoras teñen un risco 3 veces maior de sufrir un ictus que as que non o son. Ademais, este risco aumenta proporcionalmente en función da cantidade de cigarros que fume ao día. O tabaquismo pode aumentar os niveis de colesterol e produce rixidez e estreitamento nas arterias, reducindo o fluxo sanguíneo e aumentando a presión arterial. O traumatismo craneoencefálico é a segunda causa de dano cerebral adquirido, principalmente por accidentes de tráfico e por accidentes laborais. O alcohol é un grave factor de risco implicado en máis do 60% dos accidentes de tráfico, causa principal de dano cerebral adquirido por traumatismo craneoencefálico. A inxesta de alcohol aumenta o tempo de reacción, deteriora a coordinación motora, o procesamento da información e diminúe a atención e resistencia a actividades monótonas, reducindo marcadamente a capacidade para conducir con seguridade e incrementando o risco de accidente.